O grupo hoteleiro Alda amplía a súa presenza no Barbanza coa apertura dun novo establecemento en Corrubedo. Hoxe tiña lugar a inauguración oficial coa presenza do director xeral de Turismo de Galicia, quen destacou o auxe turístico que está a experimentar a comarca do Barbanza, que cada ano incrementa o número de visitantes. O turismo en Galicia, pois agora mesmo vive os seus mellores momentos. Nunca tivemos tantos visitantes, ni nunca houve tanta ocupación nos establecementos turísticos galegos, pero ademais hai que salientar que cada vez temos máis visitantes internacionais. Nomeadamente, Barbanza Arousa recibiu un 37% de visitantes no que levamos de ano, o cual marca unha trayectoria que se está consolidando e que nos dice que Galicia agora mesmo é un destino especialmente recoñecido en España. Con este de Corrubedo xa son 4 os hotéis desta cadea na comarca do Barbanza. El único de los 4 que es un establecimiento de nueva creación, o sea, el restaurante en el que estamos ahora mismo, que se integra dentro del mismo hotel, sí que existía, pero lo que son las habitaciones, lo que es el hotel, ha sido abierto por nuestra parte. Bien, como decía, se integra esa parte de alojamiento dentro de una parte de restauración. Hemos constituido una sociedad que se llama Restauradores de Comida Atlántica, donde hacemos o pretendemos cubrir las necesidades no solamente aquí a nivel local, sino en todos los establecimientos que tenemos en Galicia, con grupos, pensiones, etcétera, y aquí disponemos de una cocina central donde se elabora la comida que luego se sirve, como digo, en el resto de hoteles. Os alcaldes de Ribeira e Boiro agradeceron a aposta do grupo pola comarca que segue a ampliar a súa oferta de aloxamento. A verdade é que Ribeira é unha paraxe única, é unha paraxe turística que está en plena expansión, a donde para nós, pois, a verdade é que veña unha empresa con esta traxectoria a implantarse no sector hosteleiro, pois, é moi positivo que, ademais dese primeira apertura en Ribeira, recollendo pois o que é un emblema casi tamén do noso concello, como era aquel Hotel Áncora, que agora é Alda Ribeira, hoxe poidamos celebrar pois esta apertura de Alda Corrubedo. Parabéns a Alberto por pensar no Barbanza para abrir un novo hotel. A verdade é que para nós, para a alcaldesa e os alcaldes da comarca, é unha boa noticia. Estamos traballando en ese senso, non? De ter maior capacidade hoteleira na comarca, porque adolecemos de camas no Barbanza, e iso creo que é un día de celebración. Na actualidade, este grupo hoteleiro é unha referencia no sector con máis dun 100 de establecementos por todo o norte de España, nos que destaca a calidade das instalacións e a profesionalidade de todo o persoal.